La jugada fue que se pasa. Hola, moi boas, benvidos. É un luxo, un justo, incluso un orgasmo, me atrevería a dicir, ver a todos vos aquí, ao noso carón, sabendo que o único interés é a amizade por nós, por Rodrigo, por a literatura, por ver a Fisterra, por todos, en definitiva. Hoxe vou facer unha cousa que nunca fixe en ninguna presentación. Bueno, vedes que temos isto todo totalmente ateigado de rollers desplegables ca obra de Rodrigo Costoia, non? Que quixo a historia, isto é un conto de historia tamén, que é o único artista que presentou toda a súa obra aquí. Porque hai moitos artistas que viñeron, xa tiñan moita obra antes, obviamente, pero o que tenga toda a súa obra presentada aquí é Rodrigo Costoia. Xa non nos une, eu creo, unha relación de amizade, eu creo que vai un poquinho máis aló, non só con ele, sino co entorno que está ao redor de Rodrigo, que para nós é maravilloso. Decía que vamos a facer cousas diferentes hoxe, e eu vou ler un texto, por primeira vez nunha presentación vou ler, porque vamos falar de historia, e este sitio tamén ten unha gran historia, non o continente que é a Fisterra, pero sí no sitio no que estamos, que creo que é unha cousa importante, non? E como a memoria non é o meu forte, vou ler un texto pequeniño, non quero asustar a ninguén, para que está recollido na Xacopedia, que é a gran obra digital que ten o Xacobeo para falar de todo o referido a ese movimento. É dito, está en castelán ou non ler en galego, porque por presumir que sen ler e que sen traducir ao mesmo tempo, isto xa é un fito histórico. Dúas pequenas parroquias en Fisterra, ao final da prolongación Xacobea, San Vicenzo e San Martiño, conservan o topónimo do que fora a antigua cidade galega de Dullium, que a lenda cree desaparecida baixo estas augas. Dullium está fortemente vinculada á lenda xacobea, da Traslatio. Hai que recordar que a tradición sitúa os discípulos do apóstolo pedíndolle axuda e permiso á reina pagá Lupa para enterrar os restos de Santiago. Ide, dixo Lupa, buscade ao rei que vive en Dullium e pedídelle un lugar para dar sepultura a voso morto. Os discípulos chegan ante o rei, o régulo, e lle contan o motivo polo cal viñeron hasta aquí. O rei, cruelmente, lles prepara unha emboscada e ordena a morte dos servos de Deus. Pero os discípulos enteranse dan cerrona por vontade divina e fuxen ao tempo, perseguidos pola ira dos soldados do rei, furiosos pola fuga. É aquí donde o Códice Calestino, no seu libro 3, sitúa outro fito importante da Traslatio, na actual prolongación xacobea a Fisterra. Nicrania ou Negreira, donde se encontraba o mítico Ponte das Pías, que quizá faga referencia ao Ponte de Pontomaceira. O ponte rompe ao paso dos soldados e os discípulos sálvanse por intercesión divina. É posible que a luz destes acontecementos recollidos no Calestino que efectivamente houbera un legado romano en Dullium. E xa cunha comunicación moi aberta, unha vía romana secundaria entre Iria, que era a suposta morada de Lupa, e os remotos confins da Gallaecia, onde se sitúa en Dullium e o mítico promontorio Nerio, Cabo Fisterra. Hai ademais outra lenda sobre Dullium de difusión local. En ela o apóstolo faise presente nas terras do fin do mundo para predicar aos pagáns, pero os seus esforzos son estériles e non consigue implantar entre eles a luz de Cristo. Desanimados, Santiago pide ao Señor que inunde e faga desaparecer esta cidade da faz da terra. E Dullium permanece a partir de entonces desaparecida para sempre. Dende este lugar, Santiago partiu cara a Muxía, onde se lle apareciu a Virxe María. Dende antigo, e xa rematamos, se rumorea a existencia dun gran porto comercial en época romana situado precisamente en Dullium, na praia da Langosteiras. O profesor Luis Montagudo ubica as actuales parroquias de Dullium o gran porto dos Ártabros, o Portus Magnus Artabrón. A falta de prospeccións arqueolóxicas en profundidade, o que se foi atopando aquí moitas veces, ocasionales de útiles cisternas e restos de calzada da época romana, fan pensar nun asentamento importante.
A memoria da cidade de Dullo perviviu ao longo da historia hasta o punto de que que aínda en 1610 Mauro Castellá Ferrer apuntaba en Galicia xunto a Nosa Señora de Fisterra, a donde había un templo o máis antigo de España, o que lle chamaban os gentiles Arasoris, hai os cimentos dunha cidade que se chamaba Dullo, e a población que agora hai conserva o mismo nome do que habitaba o rei o superior da provincia. Ata o século XIX, en pleno século XIX xa, o viaxeiro británico George Barrow, que chega a España en 1835, señala cando detalla a súa entrada en Fisterra pola praia Rangosteira. En aquela playa alzábase noutro tempo unha cidade comercial inmensa, a máis antiga de España. Na bahía, hoxe deserta, resonaban entón millares de voces cando as naves e o comercio de todo tipo, de todo descoberto na terra se concentraban en Dullo. Desa memoria participaban, ademais de cronistas e viaxeiros, os propios habitantes do lugar. Ao preguntar Barrow a unha muller como se chamaba aquel pobo, ela lle contestou sin dudar que aquelo non era un pobo, era a gran cidade de Dullo. Creo que isto introduce moi ben un evento literario como este, porque non, como se chama nestes casos, non intentar contarlle o conto para que el en algún momento escriba un libro, sino que casi é unha obligación que lle dedique, ainda que xa se estar con outro, que poña aí na lista de asuntos pendentes a fermosa historia de Lupa, os apóstolos e este porto florecente de Dullo. Xa sin máis, graciñas por estar aquí, graciñas a todos vós, e vamos comenzar isto con música. Hoxe teñen que estar con nós Santi Bardullas, o gran amigo da casa tamén, que nos bautizamos no seu momento como o gaiteiro do Solpol, pero Santiago hoxe está de traballo, e onde non está, manda recado. En este caso, un recado que xa estuvo con nós por aquí en outras ocasións, que chamase Tomás Lagoa, xa veredes como que é un discípulo moi adiantado de todo isto. Tomás Lagoa, pido un forte aplauso para él. E con Alma Atlántica e con Tomás Lagoa vimos comezar este evento logo de recordar que estamos sobre terra que é historia. Sempre por ceder este espacio á cultura. Sempre decimos, non? Facendo país, hai maneiras de facer país, temos aquí varios grandísimos escritores entre o mundo da cultura que nos acompañan, e tamén un hotel pode ser moito máis que un hotel, en este caso, non? Ben, vamos allá. Imos, eu sabes que me gusta ir rápido, conto con non learvos máis alá da unha, vale? Si é certo que a primeira vez que conto isto, o texto que leu Pepe venme moi ben, bueno, primeiro ben un susto, veis, vou facer algo que non fixen nunca, vocês que desnudar. Bueno, claro, por eso eu pensei, por eso non fixete, claro. Xa fixete outra vez. Bueno, moi ben. O texto que leu Pepe, agora que me dá pé, porque sí que vou falar de algunhas cosas desas sí están na novela, pero están como que son, precisamente, non? Que é o mito, xacobeo, non? Un mito completamente deslumbrante que, precisamente, non tapou a verdade histórica, non, que hai detrás.
Está Santiago aí, enterrado, o apóstolo. Hai algo aí, nesa caixa, hai algo. Bueno, eso é de lo encontrar na novela, que alegre, non? Eu hoxe vou vos contar algunhas cosas. A sorte que temos os novelistas históricos é que como as nosas tramas de ficción se enmarcan tamén en un lugar, época e personaxes, non? Reais, claro, veño aquí contar cousas que sí que pasaron e non estou facendo ningún tipo de estripamento do libro, nin de spoiler, non? Esa é a parte boa que temos nós. Eu vou contar algunhas cousas, pero antes disso eu pedinlle aquí a xente, a Dani, xente do hotel, que todo o mundo tivese unha copa de viño na man, porque dimos brindar por algo, por vou decir, que é tremendamente importante. Así como isto que contaba Pepe, saído do Códice Calistino, invención do maior xenio político e de marketing que existiu no mundo inteiro durante o século XI, sin duda, e durante o século XI e XII, vamos, acabaron dos dous séculos. Galego, un home galego, que conseguiu que unha aldea perdida, unha Finisterrae da Galaecia, unha aldea que non tiña nada máis que un santuario pequeno, sospeitoso de que o que ali había enterrado fose un can ou un cabalo, como dixeron algúns despois, como dixo Erasmo, ou como dixo Lutero, evidentemente, bueno. Que esa aldea alá perdida nos confíns da terra non se puxese só á altura de Roma ou de Xerusalén, sino que as superase con moito. El foi o que inventou o Códice Calistino, el foi o que inventou o registro, o que chamamos hoxe a historia compostela. El foi o que construiu a Catedral de Santiago, foi ele. E seguramente, ainda que morreu 20 anos antes, 28 anos antes de que Mateo se fixese cargo de acabar a obra, seguramente el tamén tivo man por aí. Ese home foi o maior xenio da súa época, o maior xenio dos séculos XI e XII, foi galego, e convertiu a Santiago de Compostela en eso que é hoxe. Cantos peregrinos chegan hoxe a Roma? Contabilizáronse, creo que 1.500. Cantos chegan a Santiago? O ano pasado, 458.000. A Santiago, depois a Fisterra e a moitos sitios máis. Esa ainda é a genialidade do gran Xelmírez, que é o protagonista da miña próxima novela. Estou escribindo agora, vale? Da miña próxima novela. Pero venme ben o que contaba Pepe, non? Para falar precisamente do mito que aquí está tamén aludido, non directamente reflexión, pero reflexado, pero está aludido. Pero por que quería brindar? Hoxe, exactamente hoxe, cúmplense 531 anos do feito máis decisivo da historia da humanidade para chegar ao mundo que temos hoxe. Fai hoxe 531 anos, soubose en Europa que máis alá de la mar océana, deste mar que temos aquí, de Fisterra, do Atlántico, había terra, había xente, civilizacións, especies de plantas, especies animais, culturas, había de todo. Onde se soubo iso? En Londres, en Lisboa, nas grandes cidades, en París. Onde se soubo iso? Iso soubose en Galicia, en un pequeno porto que se chama Bayona. Por que? Nós contamos esa arribada en esta novela, usted ve os libros, Misarela, que anda por aí. E o seu protagonista é ese que está aí, o noso Pedriño, nacido tamén en Galicia, na aldea de Porto Santo, que pasou a historia co nome inventado de Cristóbal Colón. Esa é a nosa historia, esa é a historia de Galicia. Eu brindo por Pedriño, brindo polo gran descubrimento de dous mundos, un descubriu o outro, mutuamente, brindo por él e brindo pola historia de Galicia para que non nos siga trompando e que siga sendo nosa, vale? Brindo... Podemos rellenar, Dani, podemos rellenar. É hoxe moito máis reciente, fai 2 anos, presentadas ti aquí, hoxe, Misarela. Fai hoxe 2 anos. Hoxe 2 anos. Recordómoslo Facebook. Bueno, o que non se acorde Facebook, tenemos que acordarnos. Que outras cousas pasaron en Galicia alucinantes? Eu digo, en esta novela, un dos subtítulos desta novela é, vedes aquí, non? Os días cambiaron o mundo, pero é que realmente son os días nos que a cidade da Coruña cambiou o mundo inteiro. Só vou contar agora. A cidade da Coruña cambiou o mundo inteiro e dubido que haxe moita xente na Coruña que seja consciente disso. Como dubido tamén, porque me consta, que casi ninguén en Santiago sabe as cousas que pasaron
en esta época. Empezo contándoos un poquinho eso, do marco da novela, non? Así era o mundo en 1589, o rei máis poderoso que nunca existiu e que nunca existiu, Felipe II, dominaba o mundo inteiro, porque era rei de España, pero a partir de un momento determinado foi rei de Portugal, tamén. Claro, España, Portugal, todas as súas posesións, aquí está o Pacífico, todo. Costas de África, costas de Asia, a India, chegaron ata China, todas as illas das especias, Molucas famosas, todo, América, o que non era de España era de Portugal. É dicir, en ese momento foi o maior imperio que nunca existiu, xamais, vale? Felipe III, Felipe IV, ainda se foron descubrindo novas terras, pero nunca existira nada disto, vale? O home máis poderoso do mundo, Felipe, solamente tiña unha competencia, digamos, non? A nivel... pero era aquí, o sea, era no Mediterráneo. 17 anos antes do que nos imos contar, foi a famosa batalla de Lepanto contra o Imperio Otomano, que dominaba toda esa zona que vedes aí en verde, que é moito, E recordade que chegaron incluso ás portas de Viena, non? Así que os otomanos eran moi potentes. Felipe encabeza esa coalición, chamada Liga Santa, bueno, ponlles cara, e, bueno, o Mediterráneo era unha situación un pouco convulsa, pero fora do Mediterráneo, quen lle tosía? Todo isto era del, tanto verde como laranxa. O verde de Portugal, o laranxa por la coroa española, os diferentes reinos que compoñen España, non? Fixadevos, o mundo inteiro, é dicir, os interiores sí que eso non importaba a ninguén, estaban sin explorar, e todo, pero todas as costas habitables eran súas, todas, sin excepción. Imaginadevos ese home, non? E que quería ese home por encima de todo? Bueno, quería afianzar evidentemente este poder, non? Pero imos ver de que maneira. Ahora que xa sabemos onde nos encontramos, vale? Xa sabes que aquí están tamén os Países Baixos, non? As 7 provincias, Flandes e demais. Enfrente xusto a Inglaterra, aí houve un problema. Felipe fora rei de Inglaterra durante un tempo, pero rei con sorte nada máis, vale? Porque casou coa curmá de seu pai, coa primeira filla de Enrique VIII de Inglaterra, María Tudor. El casa con ela por orden do emperador Carlos, e, bueno, pues, durante un tempo é o rei de Inglaterra. Pero aquelo non chegou ao porto, de feito, pues, María apártana do trono, entra Isabel I, a famosa Elizabeth, esta do pelo vermello e moi blanca, e aí onde hai movida. Hai movida porque ela non quería ter ao tipo máis poderoso do mundo enfrente, xusto que casi eu vía os exércitos españoles aquí. E estaba financiando os rebeldes neerlandeses que se sublevaban, facían atentados, bueno, que os chamaríamos terrorismo, non? Entonces, aí hai un problema, que imos ver. Un para atrás, vale. Felipe ten un proxecto, por encima de todos os demais. Ten un proxecto moi importante. Imos falar dese proxecto. Isto supoño que todo o mundo lle sona, é o Escorial. Isto igual non vos sona tanto, vamos contar o que é. Felipe construiu o Escorial como o que pon aí, como símbolo do seu reinado. É o edificio máis impoñente do mundo en ese momento. A día de hoxe, ainda que vayamos ali e o vexamos, non nos facemos unha idea do que chegou a ser. A inmensa maioría dos cadros máis importantes do Museo do Prado saíron daqui, foron pintados para aquí. Saíron daqui, os están no museo, pero era na súa casa. Máis importantes, como podedes imaginar, estaban aí. Se estiveste no Escorial, sabedes que, bueno, é moi grande, no medio, xusto hai unha basílica. Xusto no medio, na zona central. Despois hai un mosteiro de Xerónimos, a biblioteca, está, bueno, en fin, é un macro complexo, non? Pero todo é simbólico, porque cal era o gran motivo que esgrimía Felipe para dicir que estaba legitimado a reinar no mundo inteiro? Pois que era por vontade de Deus, vontade divina. Algo que fixeron moitos outros despois, sin ir máis longe, eu ainda recordo as 25 pesetas de Franco, caudillo de España por la G de Dios, por la gracia de Dios. Eu ainda recordo esas moedas, non? Claro, quen vai contra ese argumento? Bótelle peito, claro, que foi Dios, bótelle el día contrario. Bueno, pois Felipe xa facía iso. Por qué? Porque había, bueno, pois, tiña moita forza xa o protestantismo. O protestantismo aparecera un século antes e tiña xa moita forza. Estaba avanzando por Europa. Entón Felipe
convírtese en principal defensor da Igrexa Católica, do papado, e é unha relación de mutua conveniencia, porque así ele está legitimado para levar o catolicismo a todos lados e a ver quen me di que non. Para iso, temos o Escorial, a Basílica no medio, e no medio da Basílica temos isto que vedes aquí, isto, aos dous lados. Está o altar, despois hai uns grupos escultóricos que representan a familia do rei mirando o altar e todo eso, o rei Carlos e o rei Felipe, e despois isto está dous armarios enormes. Que hai neses armarios? O máis valioso de todo, sin duda. Máis de 7.400 reliquias de santos. Eso era o máis valioso que había no mundo en ese momento, porque tiñas unha reliquia, valía máis que un saco de ouro, porque podía echar unha reliquia boa, un saco de ouro ao ano. Viña xente, tal, ofrecidos, cúrame esta perna que non me sana, non sei que, vale. Iso ainda sí. Oxe, non tanto, pero ainda sí que non. Este libro de José de Sigüenza, Fundación del Monasterio de Escorial por Felipe II, escrito nesa época, na época en que se funda, vale? O sea, non este exemplar, evidentemente, que este é unha impresión moderna, non? Entremos lo primero por el Santo de los Santos. ¿Qué reliquias había ahí? Pues primero, el Santo de los Santos. Bueno, Jesucristo. Tenemos de este Señor nuestro algunas incomparables prendas y reliquias. Botaban entre imaginación y morro, o sea, unha cosa. Posiblemente ninguna das reliquias que haxa por aí adiante, menos algunha moi humilde que non teña maior interés, ninguna se auténtica. Posiblemente ninguna, vale? Se houve un cálculo unha vez que fixo alguén de que se xuntaban todos os cachiños da cruz, supostamente da cruz, a cruz que eu creo que medía 97 kilómetros de largo, a cousa así, xuntaban os cachiños. Que teñamos aquí? Bueno, un cabello de su santísima cabeza, de Jesucristo, no Escorial, ahí donde hay ese armario, o de su barba, dentro de una rica agujeta, que si él dice, se enamoró de uno nuestro, que mucho muramos por otro suyo. Bueno, muchas partes de su santísima cruz, aquí está, ya empezamos. Todas admirablemente guarnecidas en oro, en plata, en vasos y cajas, cruces preciosas. ¿Qué máis? 11 espinas de su corona. Qué valor. Ben, etcétera, O sea, ata 7.432, me parece que son en total, non? Vale, quen recopila todo iso? Iso non era propiedade, en principio non era propiedade, o Escorial construíse de cero, hai que traer todo iso. El manda ao sabio máis sabio dese momento, Ambrosio de Morales, o cronista de Castilla, el manda todo, e Ambrosio deixa reflexado en un libro que se chama Viaje por los reinos de León, Galicia e Principado de Asturias, donde conta as súas aventuras recopilando todas as reliquias, non? Que pasa? E aí xa nos empezamos a acercar ao título da novela, verdad? A última reliquia. Faltalle unha. A mellor de todas. A última reliquia. E manda Ambrosio de Morales, 1578, a Santiago para que lle leve o corpo do apóstolo Santiago. Vale? Ese é un feito histórico, non está inventado por min. Había un plan escrito, un proxecto de lei, bula papal que autorizaba o traslado, unha dispensa do Papa, autorizando ese traslado, e estaba todo preparado. E ala se planta en Santiago, o tal Ambrosio. Unhas cosas que fixo, e como temos aquí a Robert Cajiao, que nunha das súas novelas Ada Altares é bastante protagonista, unhas cosas que suceden aí é que o arcebispo de Santiago, outro personaxe tamén noso, San Clemente, Juan de San Clemente, dou clase no Instituto Rosalía de Castro, que está no edificio que se chama Colexio de San Clemente, porque o construiu el, Juan de San Clemente, non? Ese arcebispo en esa época. Juan de San Clemente, que ainda por riba, para máis Henry, era sobrinho de Ambrosio de Morales, e teñen aí un jaleo tremendo, incluso San Clemente manda destrozar a inscripción da Ara de Altares porque era unha lápida romana, realmente, dunha nena de 16 anos. E nada de inscripciones profanas. Este é o altar del apóstol. Foi o altar del apóstol ata que ese gran seño que dixemos antes, Selmir, mandou sacar eso de aí, que total, estaba bello, e poñer un baldaquino con ouro e con sucios, non? Destas cosas que lle gustan a eles. Ben, as 7.400 reliquias siguen aí. Nos vimoslas, estivemos nos Escoriales, estivemos vendoas. É alucinante, siguen aí, non? Pero a de Santiago, como ben sabedes, nunca chegou. Como consiguen en Santiago, principalmente o arcebispo, non? Que iso non pase. Burlar a seu tío, burlar ao rei e tal. Vamos a seguir. A ver que máis vemos por aí. Era unha cuestión de estado, mira, sabes, aquí vedes mellor o relicario, ese é o Escorial, e aí está ese armario, que se abre, que te enseñan, bueno.
a visita sempre guiada, e tal, non? A esa urna de aí de prata, coñecedela, que aquí está na catedral, que hai aí dentro? Hai algo. Fíxose un estudo, son 3 homes, sí, do século I. Oh, carai. Home, había uns cantos homes no século I, no mundo, non tiñan por que dices 3. Santiago, Atanasio e Teodoro, que viñeron unha arca de pedra desde Palestina en 9 días, pero bueno, vale, cada un creo que queira, non? Claro que había, claro que hai, uns osos do século I. Por qué? Pues por lo mismo que Arantares, porque aí debaixo da catedral o que hai é un cementerio romano, claramente, con lápidas. A lápida onde apareceu supostamente o corpo do apóstolo, agora que se sabe ler esa información, é dun mercader romano, vale? Nesa famosa arca magnolia. Aquí temos os protagonistas que xa vos comentei, é dicir, está Felipe, á esquerda de todo, no medio está Lutero, e á dereita está Isabel, a reina de Inglaterra, vale? Os sonará de películas e de tal. Isabel é a gran figura do mito fundacional de Inglaterra, como reino, como nación. Realmente, ela, non? É un ser mítico, porque derrotou al pérfido Felipe cando él mandou a armada invencible para arriba, mal chamada invencible, como ben sabedes, non? E aí é onde imos agora. Simultáneamente, en paralelo, mentres que Ambrosio tira para Santiago para intentar mover eso e acabar levándose o corpo do apóstolo para o Escorial, Felipe manda esta expedición, 1588, a Gran Armada de 1588, ese é o nome auténtico. Diríamos por aí que se llama la Grande y Felicísima Armada, a Gran Armada de 1588, que tampouco fracasou. É dicir, non conseguiu o seu objetivo, que ímos falar de Calais, aí tedes, sería algo así, posiblemente a súa estampa. Sae, xúntase en Lisboa e sae de Lisboa. Lisboa era a gran cidade dos reinos de Felipe. En esa época tiña un tamaño aproximado ao de Londres. Madrid, evidentemente, non era prácticamente nada, porque foi Felipe que fixo capital Madrid, que era unha vila castelá sin máis. Ali, unhas cuantas casas había un alcázar, non? Ben, pois, saen de Lisboa, e cal era o plan? O plan era ir ata Flandes a recoller ali o exército de Alejandro Farnesio, os tercios de Flandes, para cruzar o canal e desembarcar en Inglaterra e conquistar Londres. Querían conquistar Londres e traer cantos máis nobres poderosos presos para obligarlle a reina a cumplir cos compromisos que iban a obligar a asinar. Ese era o plan. Non era chegar ali e bombardear as costas, non, para nada. Estes barcos non valían para eso. Había uns cantos barcos de guerra, galeóns, e os outros eran mercantes artillados que levaban comida, bueno, era moi difícil navegar en esa época porque se acababa moi rápido a comida. Ainda non había frigoríficos, acabábase moi rápido a comida, había que abastecerse, estaban en territorio completamente hostil, era moi difícil, non? A auga toda unha semana xa era verde, verdecilla, a galleta esta que fabricaban, que era biscoito e tal, tamén, a cabo de uns días nas panzas dos barcos estes empezaban a aparecer vermes. Bueno, non sei se iso é peor ou mellor, porque así xa iba a carne tamén. Que ya, bueno, o caso é que o plan que era Lisboa, Flandes, desembarcar en Kent e conquistar Londres, non se levou a cabo. É certo que houve un tempo especialmente malo en ese período, ese verán e outono de 1578, pero para máis Inri, cando chegan alá, xa hostigados por os barcos ingleses que salían a defenderse, bombardeábanos desde lonxe, non houve ninguna derrota naval de batalla, porque de feito prácticamente non houve batallas, ni sequera. Así un pouco de hostigamiento lejano e xa está. Pero cando chegan aí non están esperando os tercios de Flandes. Se nos pasou. Ou non sei que excusa ponerían, non sei ben, que sería a excusa que puxeron, non? Pero, como que? Pero que viñas hoxe, me digas tal. Bueno, o caso é que non estaban. E estes barcos só navegaban a favor de vento e corrente. E o vento e corrente, señores, arriba. E esta foi a penosa travesía que deu, sobre todo, 40 naufraxios nas costas de Irlanda. E dai que se diga que a Armada Invencible fracasou, globalmente conseguiu os seus objetivos, que foi desviar o apoio aos neerlandeses de Inglaterra e todos os piratas que atacaban aos galeóns de Indias no Atlántico tamén, non? Que non pudese facelo, que estaban aquí concentrados, non? A Armada volveu por aquí e volven dos 140 e pico barcos que foron, pois volven 100 e pouco. Perdéronse uns cantos, todos estes que vedes por aquí, sobre todo na costa de Irlanda. Irlanda estaba conquistada por Inglaterra, estaba invadida por Inglaterra en ese momento, non todo,
En algúns sitios conseguiron desembarcar, conseguiron aprovisionarse, comprar unhas vacas, matalas, comer, seguir, ¿no? Pero en xeral non pideron. E onde paraban, se había ingleses, atrapábanos e matábanos a sangre frío. As ordes da reina era torturar e matar, torturar e matar. Non había outra historia, vale? Chegan uns cantos únicos. Despois falaremos de un deles que protagoniza esa trama, non? E diredes vos, e por qué? Se está o outro en Santiago para conseguir a reliquia, por que non contas isto? Porque a verdade, a realidade supera a ficción en todo caso e o desenlace é absolutamente delirante. Pero isto foi o que fixo que Ambrosio de Morales non se pudera levar o corpo do apóstolo para o Escorial. Isto, vale? Despois aclaro isto. Ben, bueno, en que barco nos centramos nós? No mellor barco que había na Armada. Xa vos dicen que galeóns non había moitos, eran uns cantos galeóns, 40 galeóns máis ou menos, e os outros todos eran mercantes, para recoller eses soldados, para levar pertrechos, armamento terrestre, todo iso. E o máis bonito, o máis grande, o máis poderoso e o máis impresionante, posiblemente o barco máis impresionante que había en ese momento no mundo inteiro era este, a Ragazzona. Un barco alquilado, barco veneciano, alquilado polo rei para esta empresa, para a empresa de Inglaterra. Dirixíao Martín de Bertendona, que será un personaxe importantísimo nese desenlace que diremos despois. Donde se afunde este barco? Despois de completar, volvemos para atrás, despois de completar esa travesía penosa, penosísima, volvemos, sí, penosísima, acaba en Muros. O barco acaba en Muros, chega a Muros. Morreran moitos, un quinto da tripulación morrera entre brotes de peste, fame, miseria, sede. Vamos contar que saen de Lisboa en maio, vale, saen de Lisboa en maio e chegan de volta a Muros prácticamente sin encontrar territorio amigo por ningún lado, penurias, tormentas, tal. Chegan en novembro, imaginadevos, non? Que dureza. En estes barcos todo se facía en cuberta, non se baixaba baixo a nada, baixo estaba a carga e nada máis, todo era en cuberta, dormir, comer, pasar o día, cociñar si se podía. A dieta era basicamente de salazón e a ración de bebida era mínima. Basicamente o que se vivía nestes barcos era sede permanente. Sol, salitre, comida salgada e isto de auga e isto de viño para beber en todo o día. Imaginados a condición, non? Terrible, non? De aí que morrera tanta xente, non? A Ragazzona de Muros recibe a orde do gobernador da Coruña: vente para cá, que nos contaron que vai haber un contraataque inglés, como efectivamente houve, a volta duns poucos meses, a chamada contraarmada, que é cando ven o famoso Drake, iban, a onde iban? A Lisboa. A que? A roubar de todo Portugal, poñer outro rei, un rei amigo de Inglaterra, Antonio de Aviso, o famoso prior de Crato, bueno, un primo nonxano e ilexítimo de Felipe II que decía que ele era o que tiña que ser o rei, bueno, era boa. Cantos somos traes ti, porque eu teño uns cuantos. Bueno, Inglaterra pretende poñer a este rei, manda a eses barcos a cargo do pirata Drake, do famoso pirata Drake. E eses barcos van, primeiro acabo con isto, van a Lisboa directamente? Non, paran en un sitio. Para qué? Para tamén abastecerse, auga, viño, comida, abastecerse por las malas. Donde? Contámoslo agora, na Coruña, xa sabemos, non? Por las malas. A Ragazzona vai á Coruña, xa feita polvo completamente, pero bueno, ainda tiña os cañóns. O máis valioso que había no barco eran os cañóns, o bronce, era a tecnoloxía punta, era carísimo. Non tanto como o ouro, pero imaginados, casi, non? Valían máis os canóns que todo o barco inteiro. Valían máis os canóns que todo o resto do barco inteiro. Imaginados, Eses canóns sálvanse porque o almirante non deben chegar a Coruña. Entraron, xa estuveron a punto de arrancar aquí nas Sisargas, había uns baleeiros vascos, Xosé Iglesias, Fernando, había uns baleeiros vascos, porque non está aquí Chisco e toda esta xente baleeira, que lle botaron unha man, para, xa perderan de todo, perderan o codaste, as velas que lles quedaban eran xa as últimas e xa, feitas por, daban maniobrado a duras penas, non? Sacan os baleeiros e consiguen doblar o gran faro
do Magnus Portus Artabrorum, que sinto moito por ese profesor, pero esa é a Bahía da Coruña, de Ferrol e de Tanzas. Ese é o Magnus Portus Artabrorum. Ben, pero xa non deu entrado na Coruña. Foi no levando, foi carreando. Saíron dúas galeras, que claro, eran barcos de remo, eran unhas traíñas enormes, como este hotel. Saen as dúas galeras que estaban na Coruña, que formaban parte da expedición, pero que non deran saído no verán polos temporais e demais, e quedaran na Coruña, saen a por el, pero non o dan salvado. Non o dan levado para a Coruña, e en Barranca, nunha praia que é xusto, agora mesmo, estuvemos fai pouco ali tamén, vendo o terreo, porque, bueno, podes ter que verlo. Agora mesmo está ali o porto exterior, xusto ali ao lado, de Ferrol, vale? Ali quedou a ragazzona. E como conseguiron varala na area, sacaron os cañóns, e pa onde foron? Para o castelo de Santo Antón da Coruña, hoxe en día Museo Arqueológico Provincial, que foi construído en ese momento, estaba medio construído, foi construído para defender a cidade do que viña, por si viña, e veu, e se dio parda. Como xa ben sabedes, imos ver. Aquí está a contraarmada, ahora xa é o sol, iba a chover, chutos de punta, bueno. A contraarmada, como vos dixen, iba a Lisboa, pero para unha Coruña. Parece ser tamén que Drake tiña informacións falsas, parece ser, pero tiñas, de que podía estar guardado tamén o ouro dun galeón. E a Coruña eran dúas cidades, non era unha só. Eran dúas. Como ben nos conta en esta novela, non é novela, perdón, en este libro, en este ensayo histórico, Martínez Salazar. Este libro foi publicado en 1889 e María Pita non existía no imaginario colectivo hasta que se publica este libro. Hai pouco podemos ver a exposición na Coruña do Tempo, guiada por Manolo Gago, ademais, que, bueno, aparte de amigo, pues, estábamos diante ese día, e estaba ali este libro e isto nos dixo. María Pita, hoxe en día, non? Figura central, a praza principal, bueno, pois non se chamaba María, non se apelidaba Pita, vale? Eso xa para por diante. E non existía antes de... Non existía, existiu, claro, é histórico real, pero ninguén sabía nada dela hasta que se publica este libro en 1889, sabes, ¿vale? Ben, e como era a Coruña? A Coruña era unha cidade alta, fortificada, ¿sí? O que hoxe é a cidade bella, só tiña unha porta de acceso, a muralla, que era Puerta Real, hoxe non hai ninguna porta, pasa como en Santiago coa Porta do Camiño, non hai porta tampouco, Puerta Real, e a subías e o primeiro que te encontrabas era a igrexa de Santiago. Hoxe en día é así, o que pasa que non hai porta, nin muralla por ese lado, pero así era, ímolo ver aquí, de todos. E despois estaba abaixo, ao largo do que hoxe é a Marina e todo eso, a pescadería. A famosa pescadería que ainda se sigue chamando así, vale? O barrio se sigue chamando así. A pescadería era el sitio de la juega. Tabernas, mariñeiros, para arriba, para baixo, cartos, fletes, mercancías, días de asueto. Recórdame, cando estivemos en Bucarest o ano pasado, bar, restaurante, puticlub. Pois isto debía ser algo parecido. Bueno, aquí nos conta, este home nos conta, ¿no? Dos gremios que había, poderosísimos, el gremio dos mareantes, bueno, estas cosas que pasaban en momento, porque había uns piques entre os de abaixo e os de arriba, que non pisas, ¿no? Pasa que, bueno, os piques quedan un pouco en segundo plano cando pasa o que pasa. O día que na Coruña cambiou o mundo para sempre, e ides ver que cambiou o mundo completamente, hoxe sería outro, estaríamos falando de outra humanidade e de outro mundo. Aquí temos, precioso, este carro da Coruña, aquí tedes a Porta Real, cidade bella, ben, isto é por hablar, por hablar, temos aquí a torre, os maravillosos muiños de vento que hai na Coruña. Ainda hai algún ali en Santa Margarita, pero, bueno, hai outro que está guardado ali en unhas caixas. O da Agra do Orzán. O barrio da Agra do Orzán, a asociación de veciños, ten un moiño como logotipo. Os moiños que había por aí por la Agra arriba, que son estes. Bueno, estes non son os da Agra, seguramente de Monte Alto, pero bueno, moitos moiños había, non? A cidade, aquí, bueno, non se ve moito, pero imos ver máis. Ben, cousas que temos na Coruña. A muralla que había daquela, o único que queda é o que bordea o Xardín de San Carlos. Era así, con estes cubos semicirculares, vale? Con estes torreóns, cubos semicirculares, vale? Aquí temos unha representación do que sería, aproximadamente, San Francisco está aquí fora, só quedan as ruínas hoxe, ata a iglesia levarna, verdad, Muxi? Sí. Levarna para ali cerca de Riazor. Bueno, Porta Real, efectivamente, Santiago, arriba estaría Santa María,
E Santo Domingo non está onde está hoxe. Santo Domingo aquí está, pois, moi cerquiña onde está hoxe en día o Concello, vale? Abaixo de Muralla, a Muralla queda lá arriba. Se vos dades conta, mirades para o Concello da Coruña, a rúa esta da dereita sube escaleiras, verdad? Rúa da Porta de Aires, a famosa Porta de Aires. Vale, a Porta de Aires é moi importante aquí. Non sei se identificades isto de aquí, esta foto dos anos 90, é xusto onde acaba a calle Herrerías, hai un colexio ali onde acaba, hai un bar que se chama Guárnica, un paso de peóns, xusto saindo da cidade bella, dades conta? Cando pasedes por ese paso de peóns, recordade ben o que estades pisando. Debaixo, aquí está esta escalación, debaixo está o famoso cubo minado, despois vou falar dele, vale? Despois vou falar dele. Está aí, ainda sigue aí, os cimentos, claro, o cubo iba para arriba, non? E esta era a muralla que cerraba, Muralla que cerraba a cidade bella. Aquí o vemos tamén, sí? Aquí está San Francisco, as ruínas que quedan hoxe, onde está, bueno, aquí o hospital, verdad? San Antón, ainda illa, desgraciados estes que se lles deixamos, chegan a América non como Pedriño, chegan a base de rellenos, relleno e chegamos a lá. Bueno, e aí estaba a muralla, a zona amurallada, vale? E aquí estaba Santo Domingo, estaba aquí. Santo Domingo e San Francisco, os ingleses según chegan, fanse con eles, vale? Fanse con eles. Vamos ver que máis pasou en eses días. Bueno, moi ben. Do 4 ao 18 de maio de 1539. Aquí temos un mapa de Teixeira, onde eu sempre aludo isto para falar do topónimo, a Cruña. A Cruña, posiblemente mal evolucionado en A Coruña, pois non sei, se debía pensar que era un hiperensebrismo, cando seguramente non. A Cruña, así, dito, desta maneira, en gaélico, en un dos dialectos gaélico, bueno, en gaélico, o círculo. Eu non digo máis. É un topónimo de origen gaélica, seguro. Pero bueno, isto non nos ocupa agora, vale? Seguimos tendo aí representada a cidade cos murallas en ese ano, vale? E aquí está o importante. A Porta Real, aquí teríamos pues, o mar, a marina de hoxe en día, e aquí a Porta de Aires, a famosa esa Porta de Aires. Había un lenzo de muralla e esa outra portiña que en un momento determinado se abre, bueno, para facilitar o tránsito. Aquí Santo Domingo. Desde Santo Domingo, desde os ingleses, perpetran o seu ataque á cidade fortificada. Pero vamos contar o que pasou antes. Non sei se alguén te sona esta porta. É a mesma, Sí, é a do Xardín de San Carlos, que está abaixo, efectivamente, pero esta é unha porta moi antigua. Esta foto é máis antigua que a foto, a porta. A porta foi posta aí, non era de aí. Esa porta non era de aí. Que había na pescadería? A pescadería chegaba, máis ou menos, era a cidade amurallada e defendida estaba arriba, abaixo non había esa fortificación. O que había abaixo era un murete de 3 metros de alto, na altura dos hombres, decían, 3 metros de alto máis ou menos, pouca cousa, ante un ataque potente, que cerraba o istmo. Donde? Donde era máis estreito. Podemos ver hoxe onde era iso. Nunca pensastes que a rúa Juana de Vega é extrañamente ancha e por aí estaba a muralla, aí se cerraba ese murete do istmo e en tempos houve tamén un canal, o mar pasaba de lado a lado, a cidade era unha illa, a cidade era unha illa. Vale, vémolo aquí máis ou menos, a pescadería abaixo, a Torre de Hércules, a cidade alta, e aquí estaría ese murete que decimos, vale? Na pescadería xa contra lá, tamén vos sonará a iglesia de San Andrés, lógicamente. A de hoxe, nada, ten 140 anos, fixouse de guarda. Pero antes había aí iglesia, moi antiga, e hospital. En todas partes había hospital. Non era o hospital que coñecemos hoxe en día. Coñecemos o Santiago, verdad? Hoxe en día parador de 5 estrellas, demais. E aí aquí que non coñece moi ben, de feito, bueno. Os hospitais estaban para dar hospitalidade, como o seu propio nome indica. E podían ser enfermos, sí, pode ser, e atención sanitaria, ou daquela maneira, pero tamén a mendigos, transeúntes, pobres, desafortunados, peregrinos. Por eso, hoxe en día, os albergues de peregrinos son os hospitais de peregrinos tamén, e os que os atenden son os hospitaleros. O Hospital de San Andrés, cando chega Drake, con seus 180 barcos, diz que a Armada Invencible foi un gran fracaso e tal, perderonse 40 barcos e os outros viñeron. A contraarmada, 180 barcos, fracaso absoluto. Onde? Creo que xa imos vendo por onde vamos tiros, non? Onde foi ese fracaso?
No Hospital de San Andrés, cando volven os barcos da Armada Invencible, eu chamo así, xa sei que estaban chamados, pero vai identificado. Moitos viñan enfermos, hai 400 homes da Armada no Hospital de San Andrés, recuperándose, ou morrendo, no hospital, ali. Hacinados, seguramente, caminando das camas, ali, bueno. Cando chegan os ingleses, a cidade alta, bueno, pues, échase, fortificada, pero os soldados e todo baixan a defender a pescadería, que non tiña fortificacións. 27.000 homes viñan con Drake. A Coruña era unha cidade de 4.000 persoas. 1.000 soldados defendendo. Vale? Marqués de Ferrando, gobernador, capitán general de Galicia, era o encargado de defender a cidade. A toda prisa, pois, pertrechan o Castelo de San Antón e prepáranse porque os veñen vir. As noticias chegan o día anterior dende como se chama isto? A Serra da Capelada? Non, a Herbeira, desde Cedeira e por aí, bueno, desde de Cariño e por aí arriba, non? Veñen a cabalo, oye, que veñen os ingleses. Prepáranse para defender, pero a pescadería non había que nadie defenderse. Os ingleses chegan, consiguen desembarcar na pescadería, a pesar dos cañóns de San Antonio, a pesar dos 5 barcos da Armada Invencible que estaban na Coruña, que volveran para a Coruña e estaban ali, incluindo esas dúas galeras que vos comentei antes, que é moi curioso porque chamaban la Princesa e la Diana. Alucina. Solo mata la Camila. Y entonces ya, bueno, alucinante. Sí. Bueno, imposible defender a pescadería, os ingleses chegan e arrasan. Desembarcan en Oza. Onde te sobardo, Xosé? En Oza. Pois hai que tardar eso, que veñen os ingleses e desembarcan. Desembarcan en Oza, lonxe dos cañóns de San Antón, dos cañóns da Ragazzona, e veñen por terra. Iban a ir a Santiago a destruir a catedral e tal, igual. Nin de coña, pero nin de coña. Non traían tropas terrestres, non traían. Non se iban a aloxar dos seus barcos. E non iban deixar de conquistar Lisboa e medio mundo por ir ali a profanar el sepulcro del apóstol. Non iban a Santiago, vale? Que quede claro, non iban a Santiago. Pero si que desembarcan a Coruña, atacan, pasan por Murete, pillan aos do Murete, píllanos por diante e por detrás porque desembarcan, no que hoxe é a Marina, desembarcan e píllanos e masacran. Escapan os que poden para arriba e cerranse na cidade alta. E empeza o asedio. Por iso que foron 14 días. Empeza o asedio. Bombardeos desde lonxe, fanse con San Francisco e con Santo Domingo e preparan un ataque combinado desde varios sitios. Como foi ese ataque? Este cadro precioso de Mariano Sánchez, 1792, que nos... Este é a Coruña, desde o mar. A Coruña en ese momento, 1792. É unha cidade amuralladísima. Nesta idade que a nos ocupa, en 1578, non estaba tan fortemente defendida. A muralla era moi cativa e estaba mal estado. Vale? Bueno, o asedio é moi potente, non? E aí volvemos á gran figura de María Pita, que non se chamaba María Pita, pero bueno, eso é. Como se chamaba? Mayor Fernández. Mayor Fernández, de la Cámara. E Pita, vale? María Pita Bella, posiblemente, parece ser que era súa nai, e tiña unha irmá, parece ser que tamén era María Pita, a nova. E na partida de función, o cura parece ser que se equivocou e puxolle que era María Pita, pero era Mayor Fernández de la Cámara. Unha tipa de armas tomar, de verdade, máis alá do episodio que todos coñecemos, do asalto inglés á muralla da Coruña, que sale ela, quen teña honra que me siga, e todo ese folclore, era de armas tomar. Casouse 4 veces. O último, e foron palmando. O último, fixolle firmar que se palmaba, que non se casaba outra vez, senón a herencia non era para ela, porque xa me parecía que a cousa pintaba mal, non? O sea, era de armas tomar. Sábese de pleitos que tivo con uns e con outros máis. Estivo incluso desterrada durante 2 anos, que non se chegou a cumprir o desterro, pero sí. E si é certo que despois do episodio este de que consigue ela liderar, non? Esa defensa última ante o ataque definitivo dos ingleses, esa defensa última, lle asigna Felipe II o soldo de por vida vitalicio de un alférez, que non eran poucos cargos, de por vida, para ela, para unha muller, brava. Era de Sigrás. Isto, que aquí non se verá moito porque hai moita luz agora, pero bueno, este é o hospital de Sigrás, sigue estando ali. Está como casa rectoral e teñen ali, sellanse ali a credencial, se vas facendo o camiño de Santiago,
Camiño da Coruña a Santiago pasa por aquí. Hospital de Sigras, él era de por aí. Algo así era a Coruña en ese momento. Isto é onde fui creado con inteligencia artificial, pero algo así había de ser. E algo así había de ser a taberna que tiñan ali no Porto os seus pais. Pipotes de viño hasta arriba. É moi curioso porque encontraredes na novela que non lea unha partida de un pedido para a Gran Armada, para a Armada Invencible, na Coruña. E aparte de, bueno, pues, tocino e non sei que, salazón e non sei cuál, hai non sei cantos barrís de viño de Betanzos, de viño del Ribero e de viño de Ribadavia. Estaba diferenciado o viño de Ribadavia do viño de Ribeiro. Estaba diferenciado, Pois algo así debía de ser. Aí había moito negocio, non só para a xente que viña a tomar algo ali ao local ou que viña a comprar para os veciños, para os que pasaban tiñan que abastecerse. A bebida, a auga, perdíase moi rápido. O viño aguantaba máis, en principio. Era moi importante que houvese moito viño. Isto xa o sabedes, non? Cando os ingleses van, ataque definitivo, claro, pregúntame outro día un curmán meu que lle gusta moito a historia, dime, pero os ingleses que? Sale ela, pincha un e se acojona e se largan. Digo, no. Despois de 14 días de asedio, viñeron exércitos de toda Galicia. E os ingleses tiñan que defender a ponte do Temple. Claro, estaban no Portazgo, acantonados, estaban defendéndose por todos lados e ainda por riba da cidade en calquera momento tamén podían salir, non? Entonces, chega un momento que a situación deles é insostible. Prepara un ataque definitivo, como? Desde Santo Domingo, antes de pasar a Compostela, desde Santo Domingo, escavan un túnel, como toupas, chegan debaixo dese cubo, que vos decía eu, que estaba aí a excavación, chegan aí debaixo dese, para enchelo de pólvora e bum, facelo voar por aires, o cubo é un tubo, hueco, facelo voar por aires e entrar por aí. Que pasa? Que os de dentro escoitan que andan por aí abaixo facendo algo. É unha novela e iso é invención miña, digo que é ela, maior, María Pita, que é ela que escoita, pero bueno, seguramente non fose ela. Pero sí, saben, e que fan? Encher o torreón hasta arriba de pedra, cascotes, tal, todo eso. Pero ali non había pedra, cascotes, tal, hai que desmontar as casas. Desmontan casas, enchen todo eso. E resultas, cando boom, aquel estoupa os ingleses nos fucillos, que estaban esperando para entrar. 300 ingleses foron masacrados por eles mismos, estoupolles na cara. ¿Sí? Ainda así, como o ataque era combinado por varios sitios, hai un sitio onde consiguen abrir brecha. E é aí onde sale o Maior Pita, aquí tamén contado, preparados cando chegues a esa parte, para coger uns pompones, María, Pita, Vale, María non, María Fernández, bueno. E iso é, ese ataque definitivo, digamos que é a reacción esa dela, que lidera, que saen despois os demais desde arriba, con pedrolos, do tamaño das nosas cabezas, bueno, e consiguen repeler ese ataque definitivo, e os ingleses marchan da Coruña derrotados. Marchan a intentar conquistar unha cidade de 100.000 persoas, Lisboa, coa convicción, coa comprobación, o feito, de que acaban de ser derrotados por unha cidade de 4.000 persoas mal defendida. Si gañaran na Coruña, e se abastecen, cheos de comida, bebida, viño, tal, chegan a Lisboa en pleno de condicións, ao mellor conquistaban Lisboa. Todo o que hoxe é Portugal e todos eses países que foron portugueses, por todas as costas os que víamos antes, sería desde ese momento inglés. O mundo sería outro. Coruña cambiou o mundo, esta muller posiblemente. Cambiou o mundo ese día. Durante máis de 300 anos, o imperio ese que vistes antes de Felipe, o imperio español seguiu sendo hexemónico durante máis de 300 anos ainda. Ata que, bueno, ata o desastre do 98. Do 98, de 1898. Hexemónico, a nivel mundial. Imaginamos que aí se acaba. Sería un mundo completamente distinto, ¿no? Por eso decimos que cambiou, ¿no? A Coruña. Ben, madre mía. Acabo rápido. Como os delas, sobre mentiras e soños se construe esta cidade, ¿no? Moitas mentiras e moitos soños, ¿sí? Que había ali? Pues un milagre sospeitoso, ¿vale? Quen crea a mellor arma de propaganda, o plan de marketing máis brutal que nunca existiu na historia da humanidade, que sigue hoxe en día vixente 800 anos despois? Falemos antes dele, o gran Xelmiro. É o que creou Coalice Calistino, o que manda a escribir a historia compostelana, bueno, todo. Marketing, ¿vale? Increíble, alucinante o que consigue. Unha aldea de nada e supera Roma, supera Jerusalén, bueno, alucinante. E todo onde?
en Galicia. Que ninguén se olvide, que parece que aquí non pasou nunca nada. Por que sabemos que Compostela era unha cidade romana e ides encontrar aí as probas na novela? Era unha cidade romana. Primeiro temos aquí o itinerario antonino, da época de Antonino Caracalla, donde hai un itinerario que temos son nomes de sitios, bueno, diche, de onde vai a onde vai, de Braga a Astorga, vale? E en Milia Pasum, isto xa contei precisamente aquí unha vez, Milia Pasum, 1000 pasos. Como contábamos, é unha milla romana. Como contaban os pasos os romanos, desde que se pon o pé dereito hasta que se volve a pousar. 2 pasos nosos. Por eso, a milla é 1,5 km máis ou menos. A milla xa en tempos romanos. Vale, pois aquí temos que saindo de Braga, vas por Limia, cruzas o río, na Ponte de Lima, obviamente, chegas a Tude, que xa sabemos que é Tui, hai sitios que sabemos cales son, e outros que non temos ni idea. Brevis non sabemos onde é, diz que é Arzuma, pero non se sabe. Vale, pasa por determinados sitios, pasa por un sitio que se chama Asegonia. Curiosamente, despois de Iria aparece como Tría en algún dos itinerarios, en outros como Pría, pero ten que ser Iria, por lógica. Sabemos que era unha cidade romana e sabemos que está ben. Despois viría esta famosa Asegonia, famosa e sospeitosa, porque non se sabe. Asegonia e Compostela. Vamos a ver, por que hai un cementerio romano da esa catedral? Porque había unha cidade romana, se non, vas plantar un cementerio a 20 km onde vives ti, non, ali, non? E que cidade era esa? Isto é o que está debaixo da catedral, tumbas romanas, todas elas. E esta é a grande altar que falamos antes, que foi escachada por orden de San Clemente ante o asedio de Ambrosio de Morales. Isto de aquí, isto que temos aquí, este mapa está na novela, vale? Pedín eu que o fixeran. Está na novela. Temos Santiago, vale? A muralla medieval e seguramente o que foi a muralla romana e a cidade romana. Sí? A Santiago é redescoberta a raíz desa tumba. Santiago foi máis ou menos abandonada, non sabemos se de todo, se parcialmente, e cando se reconstrúen algunhas cousas encima. Era unha cidade con cardo, de cumano, sí? E con outras cousas moi interesantes. Tiña unha necrópole, evidentemente, onde estaba esa catedral, tiña seguramente un teatro. Non vedes algo raro aí? Sí? A Praza da Quintana, o Mosteiro ante Altares, as rúas que rodean, diredes vos, este tío está flipando un pouco. Imos ver outros exemplos. Imos ver se hai cousas por aí que se parezan. Hai pouco estuvemos aquí, en Medellín, Extremadura. Un teatro romano, sobre, que agora está limpo, pero sobre o que se construiu tamén, época medieval, casas, ¿no? Tamén, guitarras, para liberar o teatro. Arriba unha fortificación, seguramente o que vi en Santiago era algo parecido a isto. Praza que hoxe chaman de Cervantes, sempre foi a Praza do Campo. E que é do campo? O campo é isto, o campo non é prazas, do campo romano, do campamento originario romano. En Lugo hai unha praza do campo, en Siena hai unha praza do campo que tamén estivemos fai pouco, en fin. Que outros exemplos podemos ver por aí? Bueno, pois en Córdoba podes adiviñar nas trazas actuais do urbanismo. Home, a Piazza Navona de Roma, está clarísimo, non? A piazza é esta hoxe en día. Pois antes había isto. E aquí, que estivemos en Luca na Toscana, unha cidade alucinante. Aquí ainda está a piazza del anfiteatro, toma ya, un anfiteatro aí, convertido en casas. ¿Sí? Por eso que de Santiago, e aquí temos Zaragoza, a cidade romana totalmente recoñecible e oficialmente, non é algo que estea eu agora inventando ni moito menos, non? Ou estas excavacións en Cádiz que deixan ver tamén aí abaixo este teatro. En Santiago pasou, seguramente que pasou en outros sitios, indo, sin ir máis longe, Roma. Antes de que caia Roma, de que veñan eses povos germánicos, todo eso nos explicaron. Roma tiña 1 millón de habitantes. 1 millón de habitantes. Chega a ter 20.000 despois. O sea, cae en picado. Que queda en Roma? Todo isto, sí, estas ruínas descomunales enormes e xente facendo as súas casiñas, moi pouca xente. Entre esas cousas inmensas, non? Santiago seguramente, cando é abandonada tamén de alguma maneira, ou en vez de vivir pois 1.000 persoas ou 2.000 persoas, pasa a vivir ao mellor 60 ou 70, pois tamén quedarán trazas, vestixios, e a xente vai adaptando, non? E aí onde nace? Cal era a rúa principal? Ainda é a rúa. Ainda é. Chamanlle así. A rúa do Vilar. Cal é o Vilar? Aquel Vilar. Aquel Vilar que quedou ali, romano, ou pos-romano, ou que sexa. É a rúa que vai polo medio. ¿Sí? A orientación este-oeste, norte-sur. Vale? Hai un montón de datos que nos fan ver. Onde estaría o foro? Onde estarían os templos? O templo de Salomé?
culto á maternidade. Hai moitas cousas que nos fan pensar iso. O que pasou aquí en Mérida, que tamén este ano foi pouco. Aquí no templo de Diana, que foi despois reconvertido en un palacete no século XVI. Un rito milenario. E con isto é outro dos temas que eu trato aquí, para que Pepe non diga que tal, que é o auténtico camiño que había antes de haber o Camiño de Santiago. Xa sabemos que o catolicismo se apropia dos cultos previos en todas partes, non? E había un camiño, posiblemente, que viña de toda a cornixa atlántica e que chegaba a Fisterra. Posiblemente esa era Solis, que sí que existiu, seguramente. Por que non? Non, vai haber peregrinación daquela, pero bueno. E antes, en Grecia, a Epidauro, a Delfos, a un montón de sitios, había a peregrinación non é de ahora, e non se inventou o Camiño de Santiago. Ten miles de anos de peregrinacións. Seguramente había unha que chegaba aquí a Fisterra e que eles cristianizaron, poñendo fin ali, en aquela tumba que lles conviña moito, que é de Santiago. Por eso no xogo da Oca, témolo aí, 3 casetas antes de chegar á gloria, está a morte. 3 antes. A morte, que se caes aí, pum, vas de volta por principio, e se sigues, entón chegas á Oca e chegas á gloria. Sabes que o xogo da Oca é un trasunto do Camiño de Santiago. Cal é a morte? Santiago. Compostela. Cal é a Oca? Fisterra. É un aviso solo para avezados, para os que saben que o camiño chega aquí. Vale. Este é un dos temas tamén que tratamos na novela, pero bueno, xa non... E que pasa en Santiago? E con isto sí que acabamos. Recordamos, o rei manda a Ambrosio Morales. Ainda por riba, isto non me lo contei ainda, pero bueno, está o pleito dos 5 obispados, hai 5 obispados de Castilla, que lle poñen unha denuncia ao Cabildo de Santiago que leva 700 anos cobrando un imposto que se chama Voto de Santiago, e isto é verídico 100%, que dura ata 1812, toda persoa ou institución do río Pisuerga hasta o mar tiña que pagar un décimo, a 10ª parte de todo o que conseguía, o que gañaba. A Catedral de Santiago, Voto de Santiago, documento falso, falsificado. Nunca existiu ese rei Ramiro que firma, nin os 30 e pico bispos que firman ese... Nunca. Pero, e entón había un pleito de 5 bispos que decían eso, non, quero pagar máis. O abogado que leva o pleito isto, Lázaro González, un dos personaxes da nosa novela, era moi brillante e consigue que a Real Chancillería de Valladolid mande a Santiago, a Catedral, a uns auditores, a uns vedores, a que comproben que aquelas reliquias son de Santiago ou non. O sea, está justificado pagar ese imposto ou aquí non se paga máis? Alucinante. Veñen os vedores de Chancillería. Está Ambrosio pozando a ver que me lo llevo, para Escorial. E o arzobispo San Clemente ten a inmensa sorte de que Drake decide atacar a Coruña. E o que pasa non me lo vou contar. Tedes aí a novela. Só vos direi que durante 290 anos, desde eses feitos, ninguén soubo onde estaba o corpo do apóstolo Santiago. Ata que no 1879, 10 anos antes de que se publique este libro, de María Pita e toda esa historia, López Ferreiro, brillante, arqueólogo, profesor, bueno, canónigo da catedral, en unhas excavaciones nocturnas e sospechosas apareceu. Aquí estaba, apareceu. Excavación ordeada polo cardenal Pallá. Apareceu, encontrámolo, e vai o Papa dese momento e manda unha bula, Urbi et Orbi, de que apareceu, e que aí está. Despois dos anos escuros da desaparición, alguén sabía que o corpo de Santiago estivera desaparecido hasta 1879. En Santiago non encontrei ninguén que o soupese en Santiago, é alucinante, hasta fai nada. Isto é o que fai, o que provoca, que 100 anos despois deso, desaparición, recuperándose un pouco da gran crisis que supuxo a desaparición do corpo do apóstolo, o auxe do protestantismo en Europa, claro, e todo eso, que o Camiño de Santiago pasa casi a desaparecer, López Ferreiro encontra algo, ou di el, aquí está Santiago, o Papa manda a todo o mundo, e 100 anos despois chega o noso outro gran xenio, Manuel Fraga. E di, Xacobeo pa diante. E volvo a recordar o dato que vos di antes, 458.000 peregrinos nos tempos de hoxe, nos tempos de internet, onde xa a xente que cree algo é porque dá gana, vale? Non hai ignorancia, non hai
ni serie, no hay nada, ¿vale? Bueno, pues esto que contamos en esta novela, ¿vale? Esto que contamos en esta novela, aquí tenemos a San Clemente, a López Ferreiro, o que os acabo de contar, o que os esconde, o que os encontra, ¿vale? Y esto que contamos en esta novela, que viñamos a presentaros sobre la Fisterra, paseime 7 minutos, pido disculpas. Muchísimas gracias. Bueno, eu quero agradecer a toda esta maravillosa xente, amigos meus, xente que quero un montón, xente brillante que traballa pola nosa cultura, polo noso país, vale? Bueno, a novela vedes que está publicada en castelán, porque xa o mundo editorial son misterios insondables e hai que publicar pues, como se pode, evidentemente, pero, bueno, aquí pues, temos a grandes figuras das nosas letras, temos a José, temos a Alexandre Nerium, temos a Roberto, temos a Fernando, bueno, a Robert Cascao, bueno, xente. Moitísimas gracias por estar aquí, moitísimas gracias a Tomás, que vai tocarnos unha peza para pechar o acto e xa podemos brindar outra vez todos con este almendra, que creo que tedes as copas moi validas, eu vou pillar a boca. Mentras chega Tomás aí, só dicir unha cousa. Sí. Despois de tantas presentacións aquí, aparece un Formoso na novela. No, Creo que algún vínculo pode haber. Un Pepe Formoso, un alter ego. gracias a todos. Víctor Hugo, isto non sería o mesmo se ti non estuveras contando e o mundo retransmitindo directo nas redes sociais isto. Gracias a todos e, bueno, agora chega un momento onde o representante que é Tomi Legido, Tomi Desastre, ten que estar dicindo aquelo de temos as copias que irades a vosa disposición para levalas con unha firma persoal de Rodrigo Costolla e a seguir bebendo un pouco de viño e a pola seguinte que non será dentro de moito. Moitas grazas. Una propuesta,
porque normalmente non se saca unha foto colectiva, e como ese é o primeiro día no que esta novela ve o mundo, creo que vamos sacar unha foto chula a todo o mundo aquí, Veña, va. para que quede constancia de que estivemos. Veña, va, A saber onde chega. Por tanto, o que vamos a facer os últimos que nos levantamos, animar as sillas para atrás. Ah, sí? Sí, e poñémonos aquí.